Ben, hola, moi boas tardes. Imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente ao mes de setembro e comenzamos pola aprobación da acta número 9 do pleno de sesión ordinaria do 28 de xullo de 2022. Votos a favor da aprobación da acta. Ben, pasamos ao primeiro punto da orde do día desta parte resolutiva, que é a ratificación polo pleno municipal da resolución de alcaldía 724/2022 do 9/9 de aprobación do convenio de colaboración a suscribir entre os concellos de Dodro, Padrón, Rois, Valga e Rianxo para a xestión compartida do proxecto de prevención de condutas aditivas dos concellos xa mencionados. Foi levado a unha comisión informativa, ten a palabra a concelleira de Benestar. Como ben sabedes, trouxemos esta semana a ratificación deste convenio de que Dodro o xestionara. Incluso vimos de compartir con vos, non sei se podestes velo o propio a memoria do proxecto. Podestela ver? Si, ti podestes vela? Vale, ben. Sobre todo para ver que tipo de accións supoñía. Xa vimos que, sí que o mirei con calma, sí que incluía o traballo, no caso do noso concello, non? O traballo en diferentes entidades educativas, en entidades culturais, en entidades veciñais. A idea é facer, sobre todo, unha labor preventiva, non? Depois tamén facían referencia a como ese equipo de traballo, neste caso, de persoal técnico de Dodro, levaría a cabo accións que marca xa o propio plan de accións da Xunta, non? Nós o que queríamos, chegamos a ver de investigar era se incluso podía haber de valorar algunha actividade máis de intervención, non? Con persoas que xa poderan estar consumindo, máis que lo que non vai chegar ata aí, é máis unha labor de coordinación e prevención. Veremos que facer, ainda así, vale? Veremos que facer como unha vez que tamén isto vai adiante, a subvención se pide e demais, para ver como poder traballalo coas persoas usuarias que xa nós podemos ter en este momento. Entón, nada máis, levouse, explicámoslo. O feito de que fora compartido con diferentes concellos era de moito interés, é un orzamento moi grande, son 140.000 euros hasta 2025. Sí, verdad? Iba a decir o 2023, que é moito tempo, que hasta 2025. E nada, iso, eu creo que unha vez que vai adiante e se aprobe, pois iso que quita, o que nos roja a nós é coordinarnos moi ben con Dodro para todo aquilo que aquí se poida facer e se é necesario. Nada máis, na comisión non sei nada máis. Foi aprobado por unanimidade. Primeiramente, quero mandarlle un saúdo e moito ánimo ao noso compañeiro da corporación, Mariano Moares, e desexo que teña unha rápida recuperación. En canto a isto, din que a unión fai a forza e a información fai moito, e desexo que este proxecto, compartido con varios concellos, serva para a prevención de condutas aditivas. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Reiteramos tamén eses desexos para o compañeiro de corporación do Partido Popular. E con respecto ao convenio que a proposta que se trae, evidentemente vemos como algo moi positivo, non? A todos os niveis. E, por suposto, vamos a apoiar únicamente na memoria, simplemente a efectos de mellora, se cabe. Hai algunhas cousas que non estamos moi de acordo, incluso podemos estar en desacordo. Faise algunhas afirmacións relativas a unha suposta predisposición a certas condutas polo ámbito xeográfico no que nos movemos, incluso cosas que se podían, dende o noso punto de vista, pulir, en todo caso. E tamén botábamos en falta na memoria que non se puxera un maior acento no que ten que ver as apostas deportivas. Creo que as apostas deportivas. Creo que unha única vez se fala das apostas en xeral vía internet, pero non se profundiza, ao mellor tampouco non é o sitio para facelo, pero eu coido que non estaba demais, non se profundiza no que ten que ver cas apostas deportivas en espacios accesibles. Aquí, que eu sepa, nos concellos aos que atinxe o convenio non existen salas de xogo per se, pero
todos sabemos que existen máquinas para poder apostar en prácticamente todos os bares dos nosos municipios. Por tanto, sí que poderíase facer un maior esforzo neste sentido, afondar nesta problemática, tamén incluir dentro das actividades a levar a cabo, das actuacións a levar a cabo, pois cuestións enfocadas a esta problemática en concreto. Pero, bueno, como digo, son cuestións que as que se podería, dentro do noso punto de vista, mellorar un pouquiño a memoria, pero, sen máis, imos apoiar a proposta. Gracias. Voceira do Partido Socialista. Boa tarde a todas e a todos. Nos, por suposto, tamén desexarlle ao compañeiro Mariano que se restableza canto antes e que canto antes poda estar con nós aquí representando a súa labor de membro desta corporación. Nós tamén, por suposto, vamos a votar a favor porque nos parece unha proposta interesante que é trianual, no tempo é duradeira. Esperamos que con esas pequenas intervencións que hai que repartir por todos os sitios, pois na medida posible se podan facer prevención de condutas aditivas. Nada máis. Nós tamén imos a votar a favor, como non, e somos conscientes tamén de que é un primeiro paso, e como todos os primeiros pasos son todos susceptibles de mellora, e esperamos que así sea. Votaremos que sí. Gracias. Contestarche, non? Que a memoria técnica que a desarrolla o propio Concello de Dodro, a ver, non é a primeira vez que vimos de traballar en conxunto con este Concello e malos outros, unha vez que o propio persoal técnico este no noso territorio, é onde imos a ver cales son as debilidades do noso Concello, cales son as fortalezas. O deporte é unha fortaleza e tamén se quedarán con cales son os consumos que no noso territorio, no noso Concello, son como os máis prevalentes, as adicións máis prevalentes. Sí que temos en común co resto da comarca esa vulnerabilidade ao consumo de cocaína, de heroína, pero é común, esos son os datos estadísticos aos propios que se refire este Concello. Pero, bueno, non deixemos atrás outras. Eu non o entendín así que non descoidade por Eu quería aproveitar tamén para presentar a nova secretaria que se incorporou xa o 22 de agosto aproximadamente, que vai estar con nós oxalá o maior tempo posible. Precisamente unha das claves para que tamén non se trouxera polo procedimento habitual e que hoxe esteamos ratificando unha decisión é que o convenio saleu tarde, é a primeira vez que se colaborouse con estes concellos para a elaboración do plan integrado de emprego, pero no que ten que ver coas condutas aditivas é a primeira vez, había que facelo así axiña, daí a ratificación dunha resolución de alcaldía. Esperemos que a partir de agora, se hai financiamento para se inicia unha relación frutífera, pois xa poidamos de algún xeito seguir o procedimento e contemos xa co personal nós tamén de Secretaría que nos permita en tempo seguir o habitual, que sería traer directamente a aprobación plenaria sin que fose ratificado previamente por a alcaldía. O motivo basicamente é eso, incorporouse moi tarde, logo xa entramos na dinámica festiva en Rianxo e foi prácticamente imposible preparar o expediente antes. Houve ese movimento para polo menos sumarnos. Entón, visto o sentido do voto, someto a votación, votos a favor, queda aprobado a resolución por unanimidade. Unha cousa semellante ten que ver co seguinte punto do día, o terceiro, que encontrámonos que o expediente viña tarde para dar conta da proposta de festivos locais, polo que a este pleno que ven é a ratificación dunha resolución que sinala como festivos locais os mesmos do ano anterior, que contan co respaldo da Cofradía de Pescadores e tamén da Comisión de Festas do Carmen para escoller o Día do Carmen e o Día da Guadalupe, como ven sendo habitual. Esa é a proposta que se trae para a ratificación. Xa digo, gustaríanos ter celebrado un pleno antes, pero era imposible celebralo ao non estar preparado o
o correspondente expediente hasta xa en riba do momento no que había que comunicar a Xunta de Galicia a escolla, polo que se optou por manter a proposta do ano anterior, que ademais pensamos, polo menos que creemos ten pois un amplo respaldo da sociedade de Rianxo, e que teñen ese carácter de unir a todo o Concello na súa celebración. Entón, esa é a proposta que se trae, e ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Nós tamén imos a apoiar a proposta, ainda que outras veces e tamén na comisión temos plantexado outras posibilidades que tamén poderían ser tidas en conta e que esperemos que no futuro podamos tamén abrir ese melón. Nada máis, moitas gracias. Voceira do Partido Socialista. Nós votamos a favor da proposta. E voceiro do Partido Popular. Se aprobamos. Ben, entón quedarían como festas locais o 14 de xullo do 2023 as festas do Carme e o 15 de setembro do 2023 ese venres de Guadalupe, ratificando esta resolución. Entón, visto tamén o sentido do voto, votos a favor, ben, queda aprobado tamén por unanimidade. Ben, o cuarto punto, aínda que ten ligazón co punto 2, que era o o convenio de colaboración cos concellos mencionados de Valga, Roís, Padrón e Dodro máis Rianxo, nese proxecto de prevención de condutas aditivas, o que se trae agora basicamente sería a aprobación da encomenda de xestión do Concello de Rianxo ao Concello de Dodro para a realización dos trámites necesarios para a formalización e adhesión do acordo conforme ese convenio que aprobamos pois hai 2 puntos. Entón, ese é o que traemos, basicamente a encomenda de xestión, está ben explicado. Sí. De acordo, pois pasamos entón, voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, nos apoiaremos tamén. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén votamos a favor. Voceiro de Partido Popular. Se aprobamos. Voceiro do BNG tamén. Ben, pois tamén visto o sentido do voto, votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade. Ben, o seguinte punto, que é o punto 5, é a adhesión ao Plan Xeral de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude da Deputación da Coruña, que ten como siglas PREMADECOR, que tamén foi dictaminado na Comisión Extraordinaria Urxente de Facenda, Réxime Interior, Persoal e Administración. Quere explicar o voceiro de Facenda? Sí. Moitas gracias. A redacción deste plan de prevención de medidas antifraude está vinculado á participación das administracións no que son, no que a nivel de europeo se chama o plan de resiliencia, ou tamén os plans Next Generation, non? Entón, todos estes plans que proveñen da Unión Europea, a propia Unión Europea exixe a elaboración de plans antifraude. Eses plans antifraude conlevan unha avaliación de riscos e a vez conlevan unha redacción de protocolos. E todo eso está conformado en un plan, non? Entón, é un conxunto de documentos bastante complexo, bastante laborioso, e a propia Deputación xa se oferta a colaborar cos concellos na redacción e elaboración deses plans. Nós, ao ser concellos de máis de 10.000 habitantes, a colaboración da Deputación é máis limitada, e entréganos, o sea, permítenos adherirnos ao plan de prevención, ao que é o plan en sí, co cal nós non teríamos que redactar o plan, nós adheriríamos ao plan que se ten redactado a Deputación, pero nós o que sí temos que elaborar é o que é a avaliación de riscos, os protocolos de actuación, e toda a documentación adherida ás actuacións que haxa que facer para poñer en marcha o plan. Entón,
o que se propón aquí é nos adherirnos ao que nos propón a Deputación, de adherirse ao que eles teñen elaborado dun xeito limitado, porque só sería o plan, o resto das actuacións teríamos que redactar nós, e o que se propón é eso. A intervención elaborou un documento, un informe, no que propón que nos adhiramos á axuda esta que nos oferta a Deputación, porque efectivamente é un conxunto de documentos laborioso e, polo propio documento e polas limitacións de persoal que temos, propón que efectivamente nos adhiramos. E entón, pois nada, o asunto en sí sería adherirnos a este plan. Este plan ten como sentido avaliar e conformar un plan de medidas antifraude e este plan concretalo nunha serie de protocolos de actuación. E nada máis, a Deputación o que nos facilitaría é o plan en sí, os protocolos teríamos que elaborarnos. E isto é o fundamental. Aclarar en todo caso que este convenio de colaboración coa Deputación é gratuito, é dicir, non temos que aportar á Deputación, non nos vai supoñer custo ningún, e despois o que é o procedimento de aprobación corresponde o que estamos facendo, que vaya á Comisión de Facenda tal como foi e que o aprobemos aquí no Pleno. E eu creo que estes son os asuntos principais. Como xa se comentou por parte de Adolfo, do alcalde, isto foi á Comisión de Facenda, e, ali o vimos e ali foi ditaminado por unanimidade. Nada máis, eu creo que está exposto e nada máis. Moitas gracias, moitas gracias. Voceira de Rianxo en Común. De Cidadáns. Este plan implica máis transparencia nas administracións e ten o meu voto a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. O plan, efectivamente, exixido dentro do ámbito da Unión Europea polas razóns xa expostas e que conleva, toda esa serie de implicacións que o voceiro de Facenda explicou diplomáticamente, ainda que, dende un punto de vista un pouco máis pesimista, se queremos, ao final acaba conlevando moito traballo para os empregados municipais, acaba conlevando tamén excesiva burocracia, quizáis, e os obxectivos que se pretenden en todos estes plans, protocolos e demais, moitas veces acaban diluídos no resultado final. En calquer caso, o plan é necesario polo que xa foi explicado e apoiaremos adherirnos a esta axuda que a Diputación nos propón, nada máis. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén estamos de acordo en que hai que telo, porque se quere ser beneficiario de axudas que veñan de Europa é necesario. É verdad que cando el decía que non era custo económico, ten razón el, que é custo de traballo, pero todo sea por poder disfrutar e beneficiarnos de fondos europeos. Voceiro do Partido Popular. Sí, nós apoiamos tamén, xa apoiamos no seu momento no tema da comisión, efectivamente que acarrea un traballo a maiores ao personal do aquel, pero o traballo hai que collelo como ven, se cando toca, toca, e cando non toca, non toca. Por nosa parte, vamos a apoiar. Ben, sí, eu comparto totalmente a parte da ralentización burocrática que quedou evidente. Hai tamén eu tamén a idea de que non hai mecanismos de prevención cotidiáns cando realmente existe unha comisión de contratación na que prácticamente están excluídos os políticos. É unha comisión basicamente de persoal incluso habilitados nacionais, polo tanto máis prevención que outorgar aos funcionarios xa
todas as medidas, ao final non deixa de ser outro mecanismo de prevención a maiores do que xa existe, que prácticamente, xa digo, exclueu a participación ao 100% dos políticos. A proporción é de, se non me engano, son 4 funcionarios e unha persoa representante, é dicir que prácticamente impide calqueira tipo de movimento que, e sobre todo se ademais as bases de licitación dos proxectos son públicas, se colocan na plataforma de licitación pública, os criterios son obxectivos ou coñecidos previamente, xa existían, polo tanto, mecanismos que impedían calqueira concesión fraudulenta de calquera tipo de subvención a bondo sin necesidade de ter un mecanismo adicional. Pero, bueno, está así. Nos temos por fortuna xa o primeiro proxecto ao abeiro deses fondos europeos, que é o tema da licitación do material novo para o auditorio municipal, xa se nos exixe para iso, e para algún outro nos exixirán tamén ese mecanismo, polo tanto, hai que traelo a súa aprobación. Visto o sentido do voto de todos, vou proceder tamén, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade a adhesión a este Plan Xeral de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude da Deputación da Coruña, Premadecor. Ben, o seguinte punto do orde do día, estamos no 6, é o inicio do expediente de modificación do contrato de suministro do proxecto de renovación e adaptación ao Regulamento de Eficiencia Enerxética dos alumeados públicos do Concello de Rianxo. Ten a palabra o voceiro de Facenda. Ben. Tanto por min como responsable da comisión, pero tamén polas funcionarias, por a secretaria de intervención. Entón, está en marcha o proxecto de renovación das luminarias, de acordo co proxecto do IAE, que supón un proxecto de aforro enerxético, é dicir, a instalación de luminarias LED. Estáse aínda en prazo de execución, inda que a maioría das actuacións están realizadas, non obstante, estáse en prazo de execución. No expediente danse unha serie de datos de cando se licitou, cando se entregou, etc., os efectos de dar conta de que se está nese prazo, e dentro dese prazo, dende a alcaldía, requírese a dirección de obra desta obra, requírese que informe se hai necesidade de algunha modificación, que informe e que a justifique, por suposto. Entón, o que imos a aprobar agora, o que se vai a aprobar é efectivamente autorizar a redacción de obra e a empresa a elaborar e a justificar un proxecto de modificación ou de axuste do que é a obra toda, non? A propia dirección de obra xa adiantou unha serie de actuacións e el define que esas actuacións entran dentro daquelas actuacións que se poden modificar dentro do que é a normativa da adxudicación do proxecto. É dicir, as modificacións teñen que respetar a licitación que se fixo. Bueno, pois, hai xa un primeiro avance das actuacións que sería necesario, e a dirección de obra justifica que neste avance estas modificacións estarían dentro dos supostos da normativa da adxudicación. En concreto, dinos que sería a modificación da ubicación de algúns cadros de mando, adaptacións de características técnicas e aspectos de adaptación. Eu, na comisión, comentaba que estas modificacións non iban supoñer unha alteración económica. Precisouse ali
que o que non vai supoñer é unha alteración do equilibrio económico, non exactamente da cuantía. Pode incrementarse e pode haber un incremento da cuantía. A información última que temos é que apenas a vai haber. É dicir, explicaba a Patricia, a responsable de intervención, explicaba que se a cuantía era significativa, iba a facer falta unha modificación do que é o proxecto. Bueno, a información última é que os axustes son que non van a afectar de xeito significativo o que é o custo económico, non? Entón, que imos a facer agora? O que imos a facer agora é autorizar a que a Dirección de Obra e a empresa presente e xustifique un proxecto de adaptación e de modificación. Ese proxecto volverá ao pleno ou a Xunta de Goberno según corresponda, non según nos digan. Pero agora o que ten que facer a empresa é redactar efectivamente ese proxecto concreto de modificacións e de adaptación. E nada, entón, nós o que aprobamos ahora é iniciar todo este procedimento. Iniciar este procedimento e nada máis, e agardar a que a empresa nos presente o proxecto. Nada máis, non sei se expliquei. Moitas gracias. Voceira de Cidadáns. Supoño que as modificacións son debidas a axustes pelas novas luminarias. Atoparían eivas cas que non contaban. O meu voto vai a favor. Sí, voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Bueno, efectivamente neste punto do procedimento pouco máis se pode aportar, non? Esperaremos a ver o que finalmente se propón dende Dirección de Obra e a partir de aí poderemos nos pronunciar sobre a necesidade ou non, dende o noso punto de vista do que se solicite. En calquer caso, efectivamente, o que se adiantou parece razonable, pero bueno, esperaremos en calquer caso a esos documentos definitivos, nada máis. Voceiro do PSOE. Nós votamos a favor. E voceiro do Partido Popular. Nós apoiamos tamén iso. Xo apoiamos no seu momento na comisión. Aparte disso, que se había alguna modificación ou algo que non sería significativa, se non explicou no concelleiro, dicindo de que se houbera un aumento, a mala señora secretaria, que se houbera un aumento significativo, trataríase de mirar antes de, entón, pois, valorámoslo vamos a apoiar a moción. En todo caso, é de agradecer tamén o traballo desde intervención de seguimento. Estamos falando da colocación de moitas farolas, de cambios de luminarias e de cadros de mando dentro deste proxecto. Efectivamente, estaríamos falando de unha mínima porcentaxe das moitas que están renovadas, pero sempre hai algún tipo de desaxuste e efectivamente que se está actuando para evitar calqueira desaxuste mínimo que pudera derivar na minoración da axuda que hai desde o Ministerio de Enerxía ao proxecto e evitar calqueira circunstancia que pudera derivar nesa minoración ou algún cambio. Nese senso, pois, darse parabenizar a intervención porque este atento a un proxecto complexo de colocación deso. Son unhas 2.600 luminarias, uns 90 cadros de mando, un importe importante que calqueira desviación pode dar lugar a que nos recorten a axuda e nos ven moi ben que vai ao 100% tal como foi conseguida, sobre todo agora que tamén se está traballando na redacción do 40% do cambio restante das luminarias. Ben, visto o dito, tamén votos a favor, queda aprobado por unanimidade este punto. O sétimo é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación, a segunda fase do POS adicional, onde, tras a aprobación de dous proxectos no POS adicional 1, que creo que fora ademais aprobado, se non me engano, por unanimidade, incluíase a dotación de redes de abastecemento no lugar de vilas, fase primeira, e máis ampliación de tramos da rede de abastecemento de auga en Taragoña, tamén neste proxecto quedaba unha cantidade que é a que se trae aquí para aprobar
se non me engano son 162.394,62, que a proposta é non engadir un proxecto adicional, senón ir á disminución do gasto corrente ligado á iluminación e gasto de luminarias e enerxía eléctrica do Concello. Ten a palabra o voceiro de Facenda, se ten algo máis que engadirnos. No, está explicado. En todo caso, aclaraches algo, e é que as obras xa estaban incluídas no plan, que na comisión explicaba que as obras se incluían como obras complementarias, non se están incluídas, e o que se inclúe como complementario é os 162.000 euros para gasto corriente. E é para gasto corriente que se destina a enerxía eléctrica. Entón, en conclusión, o que aprobamos é a primeira fase xa está aprobada, que é o que comentou o alcalde, que é o abastecemento ao lugar de Vilas e o abastecemento de auga á parroquia de Taragoña, e con este pos adicional de 162.000 euros o que se destina é a gasto corriente e a atender o gasto enerxético. Eu creo que non require máis, porque é bastante simple, quizás coa aclaración de que o que eu citaba como obras que estábamos aprobando, isto xa estaba aprobado. Nos o que imos ahora incorporar é os 162.000 euros do plan complementario. Nada máis, eu non sei se require máis aclaración ou... Esqueceuse a min dicir tamén que desde os servizos técnicos da Diputación animaron a que esta fase segunda a destináramos a gasto corrente, pois tamén por saturación ás veces dos servizos e acumulación de obras, tamén nos demandaron de que sería interesante, e efectivamente os proxectos do POS adicional xa foron aprobados en decembro, ratificados de segundas en xuño, quedaría só unha cantidade que esta que se aprobou que se trae agora de gasto corrente, que fora aprobado por unanimidade o último POS do 2022. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nos, efectivamente, apoiamos a proposta que dando grupos de goberno se fixo tanto en decembro, se non recordo mal, como no pos adicional anterior, e tamén vamos agora votar a favor desta nova proposta, ainda que tamén quixéramos recordar, non, naquela votación antes xa fixéramos unha proposta, despois naquela votación en decembro reiteramos a nosa proposta que era relativa a cubrir as pistas polideportivas de Leiro, daquela non sei se utilizar a palabra compromiso, pero enténdaseme compromiso dunha maneira verbal aquí no Salón de Plenos, houbera cando menos a predisposición a falar dese proxecto, así que houbera financiación disponible e durante aqueles meses. O certo é que non volvemos a falar diso, tampouco para esta ocasión. Está claro que dende a Diputación se van preferir que se destine a gasto corrente por unha cuestión de facilidade no trámite, non? Pero, bueno, pensamos que había ocasións para falar de outras cousas. En calquer caso, a proposta que nos fixemos é a proposta que imos tamén manter de cara ao próximo POS, e esperamos que para entón sí que exista ese diálogo e que esa vontade manifestada daquela, pois, que se materialice de algún xeito. Nada máis e moitas gracias. Ben, voceira do Partido Socialista. Nos votamos a favor da proposta. Voceiro do Partido Popular. Nós tamén imos a aprobar, somos conscientes ademais da proposta que se fixo dende a Diputación para facer un uso e liberdade deses fondos para un gasto corrente. Ben, antes de sometelo a votación, indicar que efectivamente había ese compromiso verbal, e esta mesma semana, mañá mesmo, dareilles un documento un avance inicial que fixo un arquitecto do proxecto de cubrición da pista para que teñan un documento base e teñamos todos para
para tomar decisións futuras de ser o caso. Existe ese documento porque mandei a facelo para que houvese unha memoria que analizar e telo como base para unha futura discusión. Entón, visto o voto a favor de todos expresado, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Ben, o seguinte punto, o número 8 do orden do día, é unha proposta para solicitar o cambio de denominación a Ramón Baltar do antigo Hospital Provincial. Foi dictaminado na Comisión Informativa de Benestar e Igualdade, creouse unha pequena comisión cidadá de varias persoas, entre outras Luís Pasín, Encarno Otero, Pilar San Pedro, Luís Folgar, Suso de Toro, onde coñecedores do arraigo que ten a familia Baltar na vila de Rianxo nos piden que nos sumemos a unha petición cidadá que se está xerando en Compostela, que basicamente vai para chamarlle Hospital Ramón Baltar Domínguez ao antigo Hospital Provincial. Enténdese que o médico ciruxán Ramón Baltar foi director do Hospital Real, como xa fora tamén o seu pai Ángel Baltar Cortés, ambos moi coñecidos pola súa presenza en Rianxo, profesor da Facultade de Medicina, e tamén unha das persoas que desde o seu posto de director do Hospital Real traballou para que se crease o pasar o hospital ao que é a actual hostal dos Reis Católicos, a edificio hoteleiro, aparador do turismo, para que se crease un novo hospital de beneficencia e a partir de aí xestouse o Hospital Provincial, que é o Hospital Provincial de Conxo. En algún momento chamouse provincial porque foi a Deputación Provincial quen financiou ese servizo, esa actuación, antes de pasar directamente mediante convenio o Sergas no seu momento. Mais un pouco o acordo que se ten é de mudar ese nome de provincial polo de Hospital Ramón Baltar, que sería, pois, de alguma maneira unha referencia en toda Galicia e de memoria cívica e de lembranza, e a que nos piden que como Corporación de Rianxo nos sumemos, dadas as profundas raíces que ten a familia no noso Concello. E esta é a proposta que se tai, que entendo foi dictaminada por unanimidade na Comisión Informativa. Entón, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Ben, sabemos que a familia Baltar está moi vinculada á vila de Rianxo. O meu voto vai a ser a favor, pero tamén unha pregunta. E aquí en Rianxo non se vai a facer nada por Ramón Baltar tampouco, ou por Ángel Baltar? Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Eu creo que a día de hoxe a rúa que rodea o hospital xa se chama Ramón Baltar, non estou seguro, pero en calquer caso, como non pode ser de outro xeito, vemos con vos ollos que tamén o propio edificio leve ese nome, e imos apoiar a proposta. Voceira do Partido Socialista. A nós tamén nos parece que é merecido e que a proposta para nós que sea aprobada. Voceiro do Partido Popular. Sí, tamén aprobamos. Ben, antes de pasar a votación, a memoria Baltar está moi presente no noso Concello, e, bueno, hai unha das poucas placas que hai incluso hai no exterior, fai referencia ao propio Ángel Baltar, pai deste Ramón Baltar. Foi recentemente restaurada, prestouse tamén a Ifixe para formar parte da exposición. E, bueno, nunca está de máis, efectivamente, ser agradecidos, pero tamén tuvemos e queremos ter coa familia pois o mellor contacto posible, e, bueno, nese senso non quita que lle chamemos en Santiago Hospital a que tamén continuemos exercendo desde o noso Concello esa lembranza ou esa memoria familiar. Eu creo que non quita outra, e en todo caso, se hai algunha suxerencia, pois tamén podemos analizala para o futuro, pero eu creo que efectivamente a pegada dos Baltar no Concello están ben representadas desde a placa dalí. Tamén engadiuse este diploma que estaba tamén esquecido, medio perdido casi na
a piques de arder nun incendio a saber onde, foi recuperado e forma parte agora do patrimonio, non? E oxalá que tamén poidamos seguir exercendo esa máxima que é de ser agradecidos, non? Dos vos fillos. Bueno, visto un pouco o sentido do voto, votos a favor, quedaría aprobada por unanimidade a solicitude desa comisión para chamarlle Ramón Baltar o antigo Hospital Provincial. O punto 9, que tamén foi debatido na comisión informativa de Facenda neste caso, é o nomeamento de Santiago Agrelo Martínez como fillo predilecto de Rianxo. Fora abordado de maneira informal en algunha outra xuntanza de portavoces onde manifestouse que non existían ao non ter tampouco un regulamento de honras que regule o procedemento, pois, de algún xeito, o que se está procurando é traer nomeamentos ou propostas que contemplen un respaldo prácticamente unánime ás proposicións, non? Unha maneira tamén de reforzar, xa non se traen moitas, que son bastante contadas, de feito, nestes últimos anos o único nomeamento que se trae é o de Santiago Agrelo. Santiago Agrelo, hai unha pequena descripción da súa biografía como estudante de filosofía, de teoloxía, de ordenación sacerdotal, dos diferentes cargos que desempeñou e, en especial, pois, desde o seu posto franciscano, o seu nomeamento como arcebispo de Tánxer en 2007, desde onde permaneceu durante 12 anos até a súa xubilación, antes tamén dun paso polo Centro Cultural Xoán 23 de Santiago, etc. Desde o seu posto en Tánxer, animou, ou de alguna maneira tivo un papel moi protagonista sempre de apoiar as persoas inmigrantes nas súas condicións de poder dar un salto o máis controlado posible, o máis favorecedor posible para evitar malos tratos, vexacións, torturas, violacións, etc., por parte das mafias da emigración a hora de petar as portas de Europa. E sempre chamándonos a atención ás institucións diferentes para concienciar desde esa realidade a toda a poboación e, en especial, pois as distintas institucións que temos a realidade diante dos nosos ollos e que non deben facernos lavar as mans ou virarnos de costa, non? Entón, entendemos que Santiago Agrelo, aínda vivo e presente, con presenza, incluso en diferentes actos festivos ou diferentes actividades na localidade, pois é quen de representar perfectamente esa idea de fillo predilecto que ten dunha persoa que entrega boa parte da súa vida a traballar en prol dos máis necesitados. E, polo tanto, se entende ou entendemos que se teñen moitos argumentos para nomear a Monseñor Agrelo como fillo predilecto de Rianxo e acordar ese nomeamento como fillo predilecto e, en segundo lugar, a organización dun acto público de recoñecemento deste nomeamento para facelo extensible ao resto da poboación e festexalo como debería ser. Entón, a proposta que se trae que se somete a votación. Entón, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Como xa dixen na comisión, as homenaxes fanse cando un está vivo, e esta é moi merecida a unha persoa que non só destacou na súa vida religiosa sendo arcebispo de Tánxer, senón tamén pola súa encomiable labor humanitaria cos máis necesitados e o seu compromiso ca inmigración. O meu voto é a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Xa se falou efectivamente da labor do Monseñor Santiago Agrelo en defensa dos dereitos das persoas emigrantes. Entón, por non reiterar, non sei porque coido que tamén é coñecido por todos esa faceta, quería poñer o foco en outra parte da súa labor que
esta defensa de dereitos non só ten que ver cas persoas migrantes, senón que é transversal, non tamén a outras cuestións. Quería facelo a través dun episodio que o mellor tamén moitos coñecen, pero que se fixo máis ou menos famoso fai uns anos, foi no ano 2020, a través da prensa e demais, fixose conocido o caso dunha nena brasileira que sufrira abusos no ámbito familiar e que quedara embarazada. Dado o risco que o embarazo supoñía para a súa vida, cabe recordar que en Brasil únicamente se pode intervir un embarazo no caso de que sufra, no caso de que a muller vexa en perigo a súa vida, solicitou que ese embarazo fora, que se practicara un aborto, pero os médicos do hospital ao que acudeu negáronse por obsesión de consensia. Viaxou 1.500 kilómetros ata outro hospital onde tivo que entrar agochada no maleteiro do coche para evitar os grupos ultras que a esperaban na porta logo de filtrárense os seus datos a través da prensa e das redes sociais. Entón, daquela escribía Monseñor en un digital que leva por nome Religión Digital o seguinte que vou ler de maneira textual. Ante unha niña que necesita un abrazo infinito, unha acogida infinita, que le devuelva un sueño sereno, unha ternura infinita que la haga sentir finalmente niña, finalmente amada. Ante esa niña, todos nos apresuramos a usarla, siempre al servicio de nuestras normas, de nuestras certezas, de nuestras convenciones, de nuestra ideología, de nuestros saberes. Y ella continúa sola, abandonada, violada, abusada. E sentenciaba: guárdense los obispos sus certezas, guárdense los provida sus convenciones. Nos, efectivamente, vemos ou queremos ver o nome de Rianxo representando en figuras como a de Santiago Agrelo, e se me permiten, a modo de chanza, quería tamén hoxe recordar unha frase que non fai moito, dixo nun digital: votaba al PP porque me daba garantía de tranquilidad y normalidad, hasta que me di cuenta de que los pobres están abandonados pola normalidad. Nada máis e moitas gracias. Voceira do PSOE. Por todo o exposto, que xa se dixo aquí, creemos que é de sobras merecedor de tal recoñecemento, estamos a favor. Ben, voceiro do Partido Popular. Si, nos imos a perdón. Ben, eu animo tamén, cando organicemos o acto, que sexa tamén presente, que estea moi presente a corporación no acto público para rodear e darlle incluso tendo cada partido a súa pequeno texto preparado para intervir na defensa na defensa non, que xa está aprobado, pero sí que no respaldo a este acordo cando teñamos ese acto público. Visto o sentido do voto, votos a favor, por unanimidade queda nomeado e compromiso de organizar un acto público de recoñecemento do nomeamento. Pasamos ao apartado de moción. Hai unha moción que do Grupo Municipal do Partido Socialista solicitando o axeitado condicionamento dos camiños de servizo que discorren paralelos á autovía do Barbanza, que tamén foi, non sei se foi levado á Comisión Informativa, non? Non. Ben, pois votaríamos, primeiro falaríamos da urxencia para despois pasar a debater o texto. Non, simplemente a urxencia é que levan moitos anos sin ningún mantemento e está intransitable. Ben, votos a favor daquela da urxencia. Continuamos co debate da moción. Bueno, pois é unha moción que o seu contido xa o levamos por menos 2 veces a este pleno e como non se ve que haxa ninguna actuación ou polo menos que fora significativa que axudará a manter os camiños transitables. Falábamos cando era en maio de 2020 que como estábamos en pandemia queríamos que Rianxo entendemos que ten moitos sitios para visitar de interese e que queríamos vender Rianxo como un destino seguro, pois tamén era unha maneira de ter unhas sendas polas que a xente podía transitar entre as parroquias. Fago referencia tamén aquí que antigamente era por onde as persoas ian camiñando de uns lugares a outros. Cando se fixo esta nova infraestructura de tanta importancia para o desenvolvemento da nosa comarca, as vías de comunicación que eran os camiños víronse modificadas e non foron acondicionadas axeitadamente para realizar o tránsito dunhas zonas a outras con seguridade e comodidade.
Aínda que agora a maioría dos desplazamentos se realizan en coche, é necesario transitalas para que as persoas que teñen propiedades no monte poidan empregalas para facer un mantemento axeitado, para que a matogueira non as invada e así poder evitar, na medida do posible, reducir a biomasa que alimenta os incendios que se padecen na nosa contorna case de xeito periódico. O feito de que se poda transitar polo monte con comodidade e seguridade tamén facilitará que as novas xeracións coñezan onde teñen as súas propiedades e non se produza, como está pasando agora, o abandono do monte. É triste pensar que se herdan propiedades e non se coñecen nin onde están situadas. Estes camiños tiveron que adaptarse ás marxes da autovía e en moitas zonas quedaron con pendentes case impracticables, sendo agravado o seu estado pola acción das choivas que produciron regos que dificultan moito, en moitos tramos imposibilitan o paso das persoas, animais e vehículos. Estivemos vendo estes días que se estaban realizando tarefas de eliminación de maleza nas marxes da autovía, e está ben, pero é necesario tamén o arranxo de moitos tramos deses camiños de servizo para que poidan seguir sendo vías que permitan, ademais de coidar as propiedades forestais, visitar moitos lugares de interese cos que contamos no noso concello. Polo tanto, este grupo municipal presenta para a aprobación se procede o seguinte acordo: instar á Xunta de Galicia que exixa a quen competa o mantemento dos camiños de servizo que discorren paralelos á autovía da Barbanza para facelos transitables, porque na maior parte do seu percorrido atópanse en claro estado de abandono e supoñen perigo para as posibles usuarios e usuarias, para que así se poida disfrutar das nosas paraxes e para coidar as propiedades forestais. Nada máis. Voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Son camiños de gran cantidade de usuarios. Hai serventías, pero non só polo monte, para a parte do mar pasa igual, e hai cachos nos que non se pode nin transitar, e están casi intransitables e deberían de arreglalos todos. Eu vou votar a favor. Grazas, alcalde. Nós tamén imos apoiar a moción que se presenta dentro do Partido Socialista, como tamén fixemos no ano 2018 e no ano 2020, porque efectivamente a todos nos consta, basta con botar un vistazo ou con ter a necesidade de facer uso destes camiños para darse conta do estado no que están en prácticamente todo o percorrido da autovía, pero especialmente na zona limítrofe entre as parroquias de Leiro e Isorna, onde precisamente por esas pendentes ás que se referían na exposición de motivos están en peor estado. Inevitablemente tamén temos que facer referencia a outros camiños que non son de titularidade da Xunta, que presentan un estado tan lamentable como o que aquí se di. Nese caso son camiños de titularidade municipal e son camiños, noutros casos, de camiños ou estradas de titularidade da Diputación. Non lembro, tamén desconoso se fai, asumo que sí, pero non lembro mocións do Partido Socialista instando a Diputación a que cumpra ca súa labor de limpeza alrededor das estradas de titularidade provincial que discorren a través do noso municipio, e tamén animo aos membros do Partido Socialista a que, igual que visitaron os camiños que discorren paralela á autovía, que visiten os camiños dos núcleos do noso municipio, os que son de titularidade municipal, e que vexan como efectivamente moitos deles o firme presenta un estado tan lamentable como o que se di na exposición de motivos, e tamén moitos deles a vegetación invade boa parte dos mesmos e o fai prácticamente intransitables, especialmente na época de estío. Nada máis e moitas grazas. O voceiro do Partido Popular. Sí, estamos de acordo co tema da reclamación, pero se xa votamos varias veces, digo eu, porque cada vez hai que traerlo a un pleno. Si xa se acordou dúas veces, polo menos, pois, oye, habrá que recalcar, ya quen sea, creo que no seu día, incluso o señor alcalde falou comigo sobre ese tema, esta conservación da autovía aí, creo que directamente o Concello, falando con conservación, así como están limpiando agora están limpiando os laterales, están limpiándolos á última hora, porque por suerte non tuvemos lumes aí, senón a conservación iba a puñeta, xa lle facía a conservación, facía yo o lume. Están agora en setiembre andando facendo a conservación, que houberan feito no seu día, pois habrá que falar con conservación da autovía, porque ademais eses camiños pertenecen á autovía, están expropiados. Eso é deles, pois eles serán os que teñen que mantelos.
Se nós cada X tempo temos que vir aquí ao Concello e dicir, aprobamos nunha reclamación, e volvemos e aprobamos unha reclamación, nós aprobamos, pero eles non fan, pois habrá que presionar da forma que sea, pero non andar cada 2 por 3 aquí con papelea, con documentación, para min perdendo o tempo, personalmente, agora xa fora o grupo, fora tamén personalmente, xa vale agora. Dixo, habrá que presionar a conservación e dicir, señores, pero vamos a ver, aparte co que está dicindo este señor de Ciudadanos, ou Ciudadanos, non, de Rianxo, en común, o peor tramo non é o de Isor na Leiro. O peor tramo é de Leiro Rianxo, precisamente. Non, claro, Rianxo, o sea, Leiro Rianxo. O tramo das Ados, ese sí que está impraticable, porque eso ando eu todos os días como o pasillo da miña casa. E podo dicir onde hai baches, onde hai cunetas, e onde non se pode pasar. Pero, bueno, é igual, ten razón en decir que ese tramo tamén está mal, porque efectivamente está mal. E se falamos do tramo do lado da lá, está moito peor ainda. O sea, falamos do tramo do lado de Leiro e de Isorna e de Asados. Se falamos do tramo da Lioira, ese está impraticable en cantidad de sitios. Pero, bueno, pues, presionemos a conservación, que é a quen lle compete. Ahora, por outra parte, que estamos totalmente de acordo, é que apoyamos a moción. Acabouse, xa, non me lío máis. De acordo. Voceiro do BNG. Sí, nos apoyamos a moción. En todo caso, tamén lembrar que, efectivamente, eu creo que nós, como Concello, pois temos que facer xestións ante a empresa adxudicataria, pero, bueno, non podemos esquecer que esa autovía é de titularidade autonómica, é dicir, a Xunta tamén algo terá que facer, non? Terá que pedirlle a empresa que se xa dilixente na conservación non só da autovía, sino dos camiños. Quer dicir, que nós teremos responsabilidade en exixir, pero quen é titular tamén terá algunha responsabilidade. Tamén lle corresponderá algo neste problema. E, bueno, nós, sin duda, apoyamos a moción. Nada máis. Moitas gracias. No, sobre o que fala Tobías, que me parece correctísimo, pero unha cousa sí é verdad, se a cousa enrollamos, eu digo xa ti, te digo xa ti, eu digo yo outro, cando chega de revolta xa non fixemos nada. É que moitas veces é tocar falar co conserje e non ir falar co director, por poñer un exemplo cativo, ao mellor, pero é que realmente é así. Entón, andamos buscando moitas veces o estamento máis alto para que solucione o que perdemos é tempo. Faremos as dúas cousas e así xa non hai problema. Dirixímonos, instámonos a Xunta, pero coa mesma cousa, dicir, mira, señores da autovía, hai este acordo a corporación dixo que vemos que está en malas circunstancias. Bueno, e facedeo tamén sin usar glifosato, que é o que tamén nos comprometemos como corporación. Efectivamente, ás veces sería máis fácil, xa non se está usando. Bueno, mellor así. De acordo, pois adiante con iso. Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Ben, antes de pasar a outros puntos do orden do día e apartado de rogos, non sei se tuveron ocasión de ver, remitiuse por correo electrónico hoxe a última hora un manifesto da Xunta de Galicia remitido pola Consellería do Mar, de alguma maneira preocupados e alterados pola situación que se está dando de peche de caladoiros que deixan a centos de barcos galegos de outras localidades, de outros países tamén, pero en concreto de Galiza, moitos en poder faenar nesas zonas tradicionais. Un país como o noso, altamente dependente da pesca, queda moi tocado, porque son moitos barcos, moitas familias, e mandaban pero se non tuveron ocasión, intentaríamos ver de como facer, porque a idea que había neste manifesto era de ser un manifesto que mandáramos todos como corporación apoiando ese manifesto da Xunta para instar a Comisión Europea a anular o veto que fai contra a pesca nesas rexións. Foi elaborado pola Xunta, teñenlo no correo electrónico, se non é así, o que podemos facer é, en algún momento, sí.
Efectivamente, nos non podemos consultarlo, en calquer caso, se dá a lectura, ainda que sea viva voz, coido que pola temática non habería problema por poder tratalo, pero, bueno, deixámoslo a consideración da presidencia. Bueno, non digo leo, pero é bastante longo. Non é, son varias páxinas de manifesto, hasta 5 páxinas, igual se fai demasiado longo. En todo caso, o que sí que propoño é que o lean, e se hai aceptación do que está expresado aí, mo fagan chegar e o mando como corporación, os grupos políticos da tal, porque sería remitirlle á Xunta un acordo, un respaldo a ese manifesto para que use. Entón, leedeo, e se estades de acordo co que respaldalo, creo que no Parlamento de Galicia se está un pouco tamén debatindo e no resto dos concellos, vale? Entón, quedamos así, que o leades e mo fagades saber se estades de acordo. Non sei, ainda que temos tamén algunha consideración, sí que o manifesto queremos apoialo tal cal. De todas maneiras, a aprobación podemos darte, non? Agora, quero dicir, agora sometese a aprobación. Sin lelo, non, tería que ser de outro día. Pero xa sin ter reunión, en vez de asinalo como pleno, asinámolo como xunta de portavoces ou os portavoces dos grupos políticos. Home, é unha pena, en todo caso tamén se procede a ler. Pois veña, procedemos a ler. Veña, vai rápido. Pero a ver, home, pero xa que está aquí... Pero que non sei. Pola pesca... Veña, xa está, sí. Veña, que o aprobo pleno. Vai rápido, veña. No, pero digo... Claro, xa que está aquí... Veña, pasadollo aí. Pero o apoio xa dixo o E hai que alcalde. dar conta das mocións, logo se presentan. Lémolo rápido. Non, que o lea, que o vaya lendo el e miramos. A ver, procedemos a ler, veña. Pola pesca, o marisqueo, a aquicultura e a cadea mar e industria europeas. As organizacións públicas e privadas asinantes, de cara ao futuro informe da Comisión sobre a aplicación da Política Pesqueira Común PPC da Unión Europea en 2023 e ante a anunciada intención da Comisión de non propoñer ningunha mellora nesta política, desexa manifestar o seguinte. A pesca artesanal en particular, o marisqueo, a aquicultura mariña e toda a cadea mar-industria constitúen unha fonte fundamental de alimento de recoñecido valor nutritivo que contribúen á soberanía e seguridade alimentaria europea xunto coa agricultura e a gandería. Debe mencionarse tamén a acuicultura, unha actividade sostible con gran capacidade de xeración de proteína marina e de incuestionable relevancia en Europa. Ademais, a proteína de orixe mariña, de acordo coa máis recente evidencia científica, ten de media unha pegada de carbono máis reducida que a da maioría de sistemas de produción de alimento, e o seu impacto sobre a biodiversidade é tamén xeralmente menor que outras actividades de produción de alimentos en terra. Por iso estamos convencidos de que os produtos mariños están chamados a xogar un papel clave na soberanía e seguridade alimentaria europea e mundial no contexto do cambio climático. Aínda que o peso económico desta actividade pode parecer reducido no conxunto da economía da Unión Europea, é fundamental nas rexións costeiras europeas, principalmente rurais e eminentemente periféricas, onde constitúe un elemento imprescindible na xeración de riqueza e emprego e, por conseguinte, na fixación das poboacións no seu territorio. Por todo iso, vemos con crecente preocupación como a actividade pesqueira está a ser progresivamente acantoada en beneficio de outros obxectivos como o desenvolvemento enerxético e, en particular, polos relacionados coa conservación do medio ambiente, aínda que os actores da cadea pesqueira teñen defendido e defenderán sempre ambas cuestións non en balde na conservación dos hábitats mariños e nos recursos pesqueiros xóganse o seu medio de vida, tamén defenden e reivindican a protección dunha actividade que non pode ser sinalada como parte do problema senón da solución. A PPC foi modificada 3 veces na súa historia. En cada unha destas reformas introducíronse importantes melloras, sempre propostas e lideradas pola propia Comisión. Estamos convencidos de que debemos manter sempre a nosa ambición de lograr unha política pesqueira común aínda máis efectiva, así como adaptada aos novos retos. Iso supón plantexarse de maneira clara e transparente se a actual PPC, tal como quedou redeseñada en 2013, está a cumprir eficazmente cos seus obxectivos. E se non é así, consideramos vital
avaliar se as carencias da política actual son debidas á falta de aplicación ou á necesidade de mellorar o seu deseño e os seus instrumentos. Sabemos, por exemplo, que a prohibición de descartar non se está cumprindo de maneira efectiva e iso non se debe á falla de vontade de cumprila, senón a que as súas condicións específicas están mal adaptadas ao mundo real. Tamén sabemos que os mozos europeos xa non queren traballar na pesca, o que está a producir un grave problema de falla de sustitución xeracional das nosas frotas. A efectos dunha mellor conciliación, son necesarias medidas de mellora na habitabilidade dos buques de pesca. Exiximos que estas cuestións, entre outras, sexan obxecto dunha avaliación profunda sobre as súas causas e as súas posibles solucións no marco da PPC, porque a nós si nos importa a pesca e non nos conformamos con mirar para outro lado ante os seus problemas. Sempre en conta. Igualmente necesitamos avaliar se a actual PPC está plenamente preparada para responder aos novos retos que lle afectan, como as consecuencias do Brexit e, sobre todo, do impacto do cambio climático e o Pacto Verde Europeo. Todos queremos unhas frotas pesqueiras neutras en carbono antes de 2050 e, ademais, unhas frotas de alta seguridade e confort a bordo, capaces de aproveitar capturas non desexadas e de reciclar os seus residuos, así como de atraer aos mozos ao sector. Pensamos, por iso, que a PPC, Política Pesqueira Común, debería revisar se a súa política estrutural e a súa política de frota nos proporciona hoxe os instrumentos necesarios para construir unha futura frota pesqueira que responda a esas ambicións, que, sen dúbida, todos compartimos. A industria da pesca quere ser e seguir sendo o que hoxe é, parte da solución ao cambio climático, non parte do problema. Pero para iso necesita os instrumentos adecuados e a Comisión ten obriga de revisar, sen medo e sen tabús, se os instrumentos actuais son os máis apropiados e efectivos para lograr eses obxectivos. Tamén estimamos vital a discusión sobre os límites entre a política pesqueira e ambiental. Ambas deben ser aliñadas sen que unha prevaleza sobre a outra. Con todo, preocúpanos observar como a política ambiental vai aos poucos impoñéndose á pesqueira. O caso recente da proposta de establecer 94 áreas sensibles na fachada atlántica mediante un acto delegado no que a industria pesqueira apenas foi consultada constitúe un exemplo do que non se debe facer. Por suposto, estamos de acordo no objetivo de preservar os nosos ecosistemas. Ninguén desexa un medio mariño san e productivo que é o sector que depende dos seus recursos. Pero a conservación do ambiente mariño non se pode facer en detrimento da produción sostible da mellor proteína do mundo, da que ademais somos altamente deficitarios. Manifestamos que a conservación ambiental e a política pesqueira deben ir da man, buscando puntos de encontro entre os diferentes actores, pero tendo sempre en conta os lexítimos intereses do conxunto do sector pesqueiro dentro dos obxectivos da PPC. Ademais, débese ter en conta a opinión de todas as organizacións sociais e cívicas que poidan ter algún interese na materia, pero sempre tendo en conta o seu peso e a súa representación para a toma de decisións. Queremos lembrar, igualmente, que a tráxica invasión de Ucrania está a poñer de manifesto a importancia crucial que ten para Europa a súa autonomía alimentaria e que esta constitúe un obxectivo esencial da Unión xa desde 1958. Queremos, por iso, que a PPC constitúa con claridade un instrumento eficiente para asegurar a suministración sostible, suficiente e competitivo de produtos mariños para os consumidores europeos, verdadeiro obxectivo básico do artigo 39 do Tratado. A Comisión, como gardiá do Tratado, ten a obriga inexcusable de traballar para lograr eses obxectivos e non para outros obxectivos alternativos propostos por partes interesadas sen legitimidade democrática e cunha base societaria inconcreta. Por último, non hai que esquecer que a pesca é unha das 5 únicas competencias exclusivas da Unión Europea e que, por iso, é un área na que a Unión Europea non pode permitirse o luxo de fallar e decepcionar as rexións pesqueiras europeas. Exiximos que a Comisión Europea continúe defendendo ao conxunto do seu sector pesqueiro contra quen quere acantoala con intereses pouco transparentes e que manteña sempre a ambición de mellorar a política pesqueira e de facela máis eficiente na consecución dos seus obxectivos. Non queremos menos ambición na política pesqueira nin na ambiental, pero sí queremos instrumentos eficientes e aplicables no mundo real, así como unha verdadeira cohabitación pacífica entre ambas as políticas. Exiximos, en definitiva, que se cumpran os obxectivos do artigo 39 do Tratado. Finalmente, os asinantes deste manifesto convidamos a todas aquelas organizacións públicas ou privadas que creen na importancia crucial da produción sostible e eficiente da proteína de orixe mariña a que se sumen como asinantes a este manifesto. E así está.
Entón, ten palabra voceira de Cidadáns. Este veto custará 816 millóns na economía galega e serán 4.400 tripulantes menos. O meu apoio a este manifesto é a xentes do mar, porque Rianxo sen o mar non é Rianxo. Grazas, alcalde. Efectivamente, o impacto que esta decisión pode xerar, quizás non tanto no sector pesqueiro máis próximo a nós, senón no sector pesqueiro galego, ten unhas dimensións bárbaras. Cabe recordar, cando tratamos todas estas cuestións, que efectivamente a Unión Europea é punta de lanza en materia de políticas de protección do medio ambiente e demais políticas que cada vez son máis necesarias e o propio planeta non las exixe, pero esta transición cara a un novo modelo económico ten que ser tamén sostible en si mesma, non? E ten que facerse dende unha planificación a medio e longo prazo e contando con todos os actores que interveñen de maneira directa ou que poden ser perxudicados de maneira tamén directa ou indirecta, non? Neste sentido, cabe, ainda que non ten que ver ca cuestión en sí, non? Cabe recordar como ata fai pouco, eu creo que incluso neste mesmo pleno se traían tamén manifestos en relación a paralización de factorías que producían fundamentalmente con carbón e eso ten un custo tremendo tamén a nivel de postos de traballo de maneira directa e indirecta e, daquela, a Unión Europea marcaba camiño e agora como o zapato apreta, pois hai tamén un cambio de política e se volve a producir con carbón e demais. Por tanto, todas estas cuestións deben ser levadas a cabo, si é necesario, pero en calquer caso pensadas e deseñadas nun plano temporal maior e nun día para outro e sobre todo cando o custo é destas dimensións. Nós tamén vamos a apoiar o manifesto. Moitas grazas. Voceiro do Partido Socialista. A nós tamén nos parece que a política pesqueira comunitaria ten que ser levada a cabo con a intervención de todos os actores que son os que van a sufrila ou disfrutala. Esta frase que di aquí: ninguén desexa máis un medio mariño san e productivo que o sector que depende dos seus recursos. Entonces, eu creo que temos que apoialo e que vayan nesa liña, que o ambiental é importante, pero tamén ten que tratar de facer unha política pesqueira que sea sostible e cuidadosa tamén co medio ambiente, que é posible tamén. Ben, Partido Popular. Nós tamén imos a apoialo. Creemos, ademais, que, como ben dixo o portavoz de Reacción Común, a progresión é buscar un fin común, se non se pode facer de un día para outro. Por tanto, se necesita unha progresión, unha serie de planos, unha serie de fundamentos para chegar ao fin. Se non podes pasar de un día para outro de estar con calefacción, con luz, con agua quente, a estar coitando simplemente cunha vela. Ben, desde o BNG tamén se vai apoiar o manifesto. Sí que quería mencionar un par de cousiñas que resaltar ese carácter que ten Galiza de altamente dependente da pesca, dicir que as políticas europeas de reducción, a política pesqueira que se critica, motivou por parte de Galiza probablemente un dos maiores esforzos de reducción de barcos e, por tanto, tamén de traballadores do mar. Efectivamente, sí que creemos que esa protección ambiental nunca vai exenta, sino ao contrario, que pescas como a do xeito son quen certifica, de alguma maneira, que non hai máis cuidado que o que fan a pesca artesanal, ás veces tamén utilizada como pretexto para tomarse medidas en Europa que nada teñen que ver con isto. E logo tamén, xa digo, apoiamos o manifesto, mas tamén a necesidade de que, por parte de que Galicia estea máis presente como país altamente dependente da pesca, cada vez que se realice unha actuación e que teña incluso representación directa como potencia pesqueira en todos os foros estatais, mesmo tamén nos comunitarios internacionais. É unha bella reclamación do BNG de que esteamos ali, porque ali, efectivamente, non é o mesmo outras zonas do Estado que non teñen pesca como a nosa, ou nin siquiera outros países europeos que apenas teñen
produción pesqueira nin tradición. Nós témola de sempre e que, como tal, deberíamos ser tratados e que pudéramos ir con capacidade de voz, de voto e mesmo de veto a defender os intereses do país donde queira que se nos intenten anular. Non? Ben, dito isto, pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Tamén engadirei que hai uns recollidas de sinaturas individuais que vos paso copia por si tamén alguén quere sumarse, se remitirían a Xunta para que tamén traslade esas sinaturas a quen proceda dentro da Unión Europea. E seguimos cos seguintes puntos do orde do día, que seguimos co rogos e preguntas ou coa parte de acción de conta. Ben, a acción de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno, a dación de conta das liñas fundamentais do Orzamento 2023 e tamén a dación de conta da comunicación de variacións dos membros das comisións formativas por parte do Grupo Municipal do PSOE. E pasaríamos xa ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Do arranxo para a Illa do Pazo na Veñiña, que está xunto ao río, porque está aí un apaño que non ten moito xeito. Despois, non sei se rogo pregunta e se podría poñer algún cartel ou algo xunta a Manuela, porque para que nunca vanen os remos. Cando a xente que ven de fora, sobre todo os rapaces, como que lles ten mérito estar abaneando o remo. O día do feirón eran rapaces, eran de fora, ademais. Bueno, pero eso xa é a parte. Estaban movendo que eu pensei que nun instante que se viña outro remo abaixo, funjo decir, e o rapaz tal, o pai como que lle pareceu medio mal de que dixera, diseñou, mira, que rompe, eu non sei o que pesa, se llega aí en riba, vai baixo a tua responsabilidade. E vexo que cando ven a xente como que lle ten mérito andar a mover, a ver se hai alguna, como un cartel explicativo así de que non se pode tocar. Que a ver, xa debía de salir por ética, por civismo, pero máis que nada para que... E o primeiro, como era, que non tomei nota? Na Veñiña, no Pazo, onde está, que houve un accidente e falta un cacho de barandilla. E máis que nada porque se pode ir por ali, hai un apaño feito con cintas e a xente pasa andando por ali de noite que se pode ir sin querer que resbale ou calquera cousa. Nada máis, gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nos queríamos formular tres cuestións, tres preguntas e, por outro lado, un rojo, empezando polas preguntas. A primeira delas é obrigada, non? Traise na parte de control a dación de contas das liñas fundamentais do Orçamento 2023 e queríamos que deran conta dos motivos polos que non vai haber orçamento no ano 2022, non? No ano 2019, pasada esta data, xa case a finais de ano, era fundamental, así o argumentaban, dotarnos dun orzamento. No ano 2020 non era xa necesario, traballouse co orzamento 2019 prorrogado. No ano 2021, de novo no outono, volvía a ser necesario ter orzamento, e este ano toca non ter orzamento. Non sei se se trata por cuestión de anos pares, anos impares, se hai outras razóns que están detrás de que non presenten orzamento. En calquer caso, é verdadeiramente sorprendente e tamén vergoñento que un goberno consideramos amplio e ademais con maioría suficiente como para sacalos adiante, a expensas tamén de contar con apoio de outros grupos, que non se digne a elaborar e presentar os orzamentos en tempo e forma. Supoño que nos dirán hoxe aquí que o orzamento 2023 sí que será presentado desa maneira. Dubido que así sexa, tendo en conta a experiencia. En calquer caso, a pregunta é referente aos motivos polos que non debatimos o orzamento relativo ao 2022. Por outro lado, outra cuestión que tamén queríamos formular é unha relativa a unha resolución que vimos no boletín oficial da provincia da Coruña, que moitas veces se convirte na vía de comunicación entre o goberno e a oposición, non? A pesar de que nun funcionamento democrático normal debería haber outras. Dicías ali que con data de 2 de setembro de 2022, por
por parte da Alcaldía se inicia o expediente para a recuperación da retribución da Consellería Delegada de Benestar Social, Diversidade e Igualdade en réxime de dedicación parcial, ao considerar necesario dotar de máis medios persoais a área dita e impulsar proxectos como a licitación do Servicio de Axuda no Fogar ou o Centro de Día. No seu día, esta conselleira renunciou á retribución polas razóns que foran. En calquer caso, esa retribución quedou vacante. Esa consellería delegada non tuvo un conselleiro con dedicación parcial, como tiña ese momento, e recupérase neste momento alegando a urxencia de impulsar estes proxectos aludidos, entre outros. Queríamos saber cales son os motivos, non? Se efectivamente daquela, cando esa dedicación parcial non pasou a ningún outro conselleiro, se non había urxencia por licitar o servicio, se non había urxencia por levar a cabo o centro de día, porque agora si hai esa urxencia, ou, bueno, en definitiva, que nos explicaran os motivos que están detrás destes cambios. E por seguir co centro de día, no último pleno que se celebrou, que foi o pleno de xullo, comentaros aquí certas cuestións a raíz dun rojo formulado, e daquela que presidía, a tenente de alcalde propuxo ou insinuou que tiñamos diante enriba da mesa dous proxectos, fundamentalmente, un relativo a unha residencia e un relativo a un centro de día, e que en algún momento íbamos ter que escoller. Nos non acabamos de entender ese argumento, non sabemos a que se debe, non temos constancia de que teñamos que escoller tal cuestión. Sabemos que hai a demanda do centro de día, esa demanda foi apoiada e supoñemos que non está condicionada por ningún outro proxecto, e a raíz desta pregunta tamén se aludía a unhas supostas declaracións do presidente da Diputación en relación ao centro de día, e comentaba a tenente alcalde que existiría unha reunión entre o presidente e o goberno para aclarar estas declaracións. Queríamos saber se esa reunión se tivo lugar e a que conclusión se chegaron. E xa por último, o rojo vai relativo a unha problemática que todos os anos acontece no campo de fútbol da Lomba, porque na área anexa ao campo, sempre por cuestión da choiva, sempre se acaban encharcando. Por tanto, consideramos que é necesario tratar de poñerlle remedio a través dun pavimento do tipo que sexa, e rogamos que así se faga para evitar que siga dando problemas. Nada máis e moitas gracias. Partido Popular. Sí, unha das preguntas era que problema hai cas luminarias a partir de Taragoña, da gasolinera de Taragoña, que ás 7 da mañán están sin funcionamento. Están aí, máis un pouco máis aquí adiante onde a rotonda. E outra era de un matrimonio ali en Carballal, que parece ser que ten parece ser non, porque eu vin eu, ademais. Ten un montón de problemas para entrar para a casa, por rasco o coche todos os días, veo aquí a preguntar varias veces, foi a Policía Municipal, e ten a maleza que lle invade o único camiño que ten para a súa casa. Nin os veciños non limpian, e parece ser que tampouco o Concello se implicou moito en dicirlle aos veciños que limpien ou limpiar o Concello. Xa non pregunto nada máis sobre eso. É un apuntamento a maiores por darlle un carácter un pouco máis tal. Se a secretaria queremos que dure, hai que coidala. Ben, pois cuidarémola. Queda ben claro, non? Bueno, en todo caso, se hai cousas tamén que favorecen un pouco o traballo de secretaría, como é as actas son xa de outra maneira gravadas e non son tan extensas como antes. Imagínense todo o que falamos que tuvera, como se facía hai uns anos, coller nota manuscrita do que acontecía. Facíase, pero bueno, en todo caso, eu creo que vai estar máis ana das horas. Bueno, en todo caso, empezando polo matrimonio de Carballal, querería saber que casa é. É ali no centro de Carballal, a última casa que hai para dentro de todo, que é unha... Pero entrando para a dereita. Entras en Carballal, dentro de aquí, sí, para atrás. alá atrás de todo.
Bueno, non... Rascan as silvas, porque... Bueno, ali, a parte de rascar as silvas, rasca que apenas hai 1,5 metros de pista, porque están uns enfadados con outros, porque... Bueno, pista é suficiente, pero é do ancho, era unha antigua corredoira. Non se pide máis pista. Pois é iso. Está limpia, é suficiente. Efectivamente, ali hai líos tamén ás veces entre os veciños, e complicación, porque aquela intentouse tamén tal, e houve denuncias dun veciño con outro para que non se ancheara, e un deixa e outro non deixa. Quer dicir que ás veces detrás... Bueno, pois limpieza terá que limpar cada quen o que lle toque. Os donos, efectivamente, pois hai que facer, e todas as pistas deberían estar así limpas e que cada quen se implicara en limpar as súas propiedades. Se queres un apuntamento, unha percepción personal, diría que se eu fora alcalde non se asfaltaba ninguna pista que non tuvera 2,5 metros e 3. Bueno, pois, tomo nota. Estarían os camiños todos a terra. Tome nota. O dar un muro non se asfaltaba. Claro, claro, eso é claro. Era a solución. Pois algo deso pode haber. Todos asfaltamos camiños de metro e medio. Pero agora está. E non pode ser. Ben, continuamos, tomo nota do de luminarias de... Nada. Que non hai problema no das luminarias, direille que pechen máis... Hai unhas que teñen un sistema, outras teñen outro, direille que esa zona, que corresponde a unha parte que leva Eduardo Varela, que mire a ver que pasa con esas luminarias e que estean un pouco máis de tempo prolongado, que non hai ningún problema. Creo que están no que ten que ver co campo de fútbol, xa hai unha decisión por parte do Concello de asfaltar ese lateral, como cando fixo os últimos vestiarios novos, tamén se aproveitou para asfaltar todo o acceso e outra parte, tamén está previsto asfaltado. Creo que están facendo por parte de obras agora as canaletas de ferro para inmediatamente proceder ao asfaltado desa zona e a colocación das canaletas. Quero dicir que non creo que pase dun mes e algo, estea preparado iso. Aproveitarase tamén para mellorar os accesos na laxe, que tamén a zona de tras a ponte da laxe está bastante malas condicións, e tamén se vai aproveitar ese día para facer ese asfaltado na zona da laxe. Pero eu non creo que pase dun mes que se fagan esas canaletas novas para conducir a auga. Creo que hai 2 tramos, e logo tamén polo lateral, que tamén hai que facer as canaletas ao longo de todo dunha marxen do campo de fútbol para conducir a auga. Pero están traballando en obras, e eu creo que é inminente o asfaltado, se non, xa digo, poñome un mes, pero pode que incluso antes. Ben, no que ten que ver co proxecto do centro de día, teño que comentar o seguinte. Desde que fixo ese anuncio o presidente da Deputación, saíron desde a alcaldía 3 escritos, os 3 similares, falando precisamente diso. Usted acaba de anunciar de que queda en más do Concello a decisión de que proxecto social se vai financiar pola Diputación por 2 millóns de euros. Por lo tanto, para concretar esta proposta, solicítolle unha xuntanza. Esa xuntanza, xa digo, 3 escritos desde o 25 de xullo, varias chamadas, varios correos electrónicos, polo de agora non foron atendidos, para concretar basicamente cal é o apoio da Deputación. Pero, efectivamente, non quita que o apoio da Deputación, que será competencia do Pleno do Concello decidir cal é o uso que ao final quere darlle eses 2 millóns de euros, pero nós temos tamén un proxecto presentado a unha línea de subvencións europeas dentro do Fondo de Resiliencia, a Xunta de Galicia e a FEGAMP, por valor de 600.000 euros. Un proxecto, neste caso era un proxecto básico, máis unha memoria ahora mesmo non me sai a palabra, de viabilidade do proxecto, que foron os dous, a viabilidade económica, foron os dous requisitos que nos exixiron. Iso foi remitido en tempo, antes dunha data concreta, que agora mesmo non teño a man dicirlle cal é, pero se remitiu en tempo, e aínda a comisión que avalía eses proxectos non se reuniu. Eu teño esperanzas de que por parte da Xunta e da FEGAMP avalíen positivamente o noso proxecto para usar o Pazo de Rianxiño para facer ese proxecto. O que está totalmente desbotado é que o Pazo de Rianxiño poida albergar algo distinto do centro de día.
proxecto de residencia que poida querer facer a Deputación nunca iría ali, iría na parcela a carón do Instituto. E son absolutamente independentes. Son absolutamente independentes. Por lo tanto, se a Xunta nos concede eses 600.000 euros, ven ao Pleno o proxecto de execución da obra e virá ao Pleno tamén a análise do proxecto de viabilidade económica, porque, como xa digo, eu creo que, non sei se viñeras ti a pedirme, quer dicir que incluso alguén tuvo ocasión de ver para saber a que nos imos enfrentar no seu momento cando nos fagamos cargo do centro de día. E esa pérdida que, xa dixen que, desde o meu punto de vista, é igual que o que se fai coa piscina ou se fai con algún outro equipamento que pasa por, se non hai pérdidas mellor, pero se hai unha cantidade razonable que se poida facer por parte do Concello, pois haberá que incorporar ao orzamento municipal ese costo. Pero ese proxecto e esa presentación dese proxecto por 600.000 euros de centro de día aínda non se xuntou a comisión para avaliar eses proxectos. Son proxectos europeos, son proxectos que levan, polo que se ve, retraso na súa presentación. Pero o Concello presentou un proxecto concreto polo importe do valor que se nos decía a Xunta de Galicia para que o analice coa FEGAMP. Se o inclúen Xunta de Galicia e FEGAMP dentro do paquete de obras, sae a licitación por 600.000 euros de reforma do Pazo de Rianxiño para centro de día e Santas Pascuas. Mentras, se seguirá tamén a traballar coa outra posibilidade, que a ver se é efectiva de que se faga unha residencia. E xa dixen que o Concello desexa poñer os terreos urbanizables en mans da Deputación para que execute un proxecto. Entón, non quita un con outro. Non quita un con outro. O do centro de día vai por un lado, Xunta de Galicia, FEGAMP, e o da residencia vai das mans de Deputación está. Ora, xa digo, levo varios meses intentando, 2 meses en concreto, desde o 25 de xullo, ter esa reunión e dicirlle. E leo o apartado 3, que eu quero ler explícitamente tamén para que non haxa ningunha dúbida de cal é a posición municipal ao respecto, ou polo menos do equipo de goberno, que é a seguinte. Punto 3. Como o Pazo de Rianxiño non pode, a efectos urbanísticos, acollela, falo da residencia de terceira idade, ou esgotar a súa habitabilidade, presentamos a posibilidade de ceder outra parcela urbanizable que podería acoller este equipamento, que é a parcela Z13 dentro do plan parcial Pazo de Rianxiño, por ser a máis axeitada a ese fin. É dicir, que se lle cede á Deputación a parcela chamada Z13 que ten sobre 10.000 metros cadrados, que ten que vir a pleno, evidentemente, a súa cesión e a elaboración dese expediente, para que a Deputación financie. É dicir, que os 2 millóns que promete a Deputación, para o noso destino, ten que ser ese. Pero, mentras, se está traballando na outra línea. E esperemos que, dentro dos fondos da Unión Europea, encontren acomodo aos 600.000 euros que se lle piden para facer o centro de día. Que é o que se lle pide a eles? E tendo en conta o informe de viabilidade que tuveron ocasión de mirar e que está incorporado, polo tanto, a subvención e que di realmente cal vai ser un escenario razonable de xestión económica por parte do Concello, para acomodarse un pouco á realidade. E esa é a realidade que vai tocar. Por lo tanto, non son independentes, non se cambalacha un con outro, sino de que hai un presentado para unha vía e hai outro que se desexa facer a outra. Ninguén da Diputación nos dixo que estuvera un pendente de outro, pero sí que están esas dúas cousas. Inicialmente, e tamén o teño que dicir, a Diputación iba a dar 600.000 euros ao Concello que se asinaron nun protocolo no ano 2018 que en varias ocasións remitín toda a documentación dirixida á Presidencia, que foi a escritura, o prezo, a declaración de que o Concello cumplira coa súa parte, que era adquirir o edificio para ser centro de día, e que, polo tanto, que a Diputación que se comprometera nese protocolo a dar 600.000 euros, que os dera 300.000 para adquisición, 300.000 para rehabilitación. Foron eles os que cambiaron e decidiron, non, mellor non vos vou dar isto porque teño
en mente un proxecto de residencias, que damos máis. Bueno, pois se dades máis, quero ver que dean máis. Se dan 2 millóns, estupendo. Ou se dan 3, ou que dean o que queiran. Incluso que o fagan eles, e nos cederíamos, como digo, o terreo. E mentras está pedido á Xunta de Galicia 600.000 euros para facer iso. Unha orden que esperamos tamén se resolva o máis asiña posible e veña en favor nosa para que poidamos ter o equipamento. No momento que se decida, imagino que, tal como era que nos pediron un proxecto básico, seguramente nos pidan xa o proxecto de execución. Pero eso será no momento en que a Xunta diga apostamos polo centro de día de Rianxo, traédenos o proxecto seguinte, que sería o proxecto de execución. E está pedido aí. Entón, esperemos que esa xestión vaya correcta e se inclúa dentro do que está previsto. Ben, en todo caso, así está escrito e datado. Bueno, continuamos coas preguntas. Ben, eu quero dicirlle o seguinte, que a retribución non se modificou, a retribución que había para a área de benestar mantense, porque foi o que se aprobou xa cando iniciamos a andaina. Non se aproba unha retribución específica para un concelleiro ou a concelleira. O que se usa é unha retribución específica para a área, porque se considera que é necesaria mantela e así é, non? En todo caso, xa existía a retribución, eu non modifiquei nada que ten que ver coa retribución, pero sí que recuperei, por así decirlo, a concelleira para que, diante de varios asuntos importantes que teñen que ver coas axudas sociais, pois que reconsiderase a súa intención de non facer uso desa retribución que está prevista ligada á súa área, e recuperalo, porque eu sí que entendo de que é necesario que permaneza aínda desenvolvendo esa actuación para o que existe unha remuneración que eu non aprobei con esta información. Para o meu entender, sí que necesitaba, non se modificou en absoluto a delegación, e o que sí se busca é que varios proxectos que teñen que ver coa área pois que estuveran mellor acomodo. Citou os novos pregos do SAF, que é importante. Neste momento temos moitísimas persoas e veciños de Rianxo atendidos polo SAF. Houve xa unha modificación tamén para favorecer o convenio dos traballadores do SAF, pero iso quero que tamén se leve a cabo dentro dunha nova contratación. Tamén se sacou unhas probas de selección de traballadores sociais para reforzar a área, creo que están a piques de incorporarse agora estes días, e que tamén por eso quería que estuvese presente a concelleira, recuperando a súa dedicación parcial, hasta onde pudera ser posible. Os orzamentos, basicamente, a ver, é unha discusión que é bastante recurrente, e eu teño que remítome ao que lle contesto en outras ocasións. Non hai ningunha decisión de tipo político que nos faga non traer os orzamentos a aprobación, senón que son indicacións de carácter técnico as que ás veces nos indican que se traian ou non se traian. Neste caso, cando por parte incluso miña especificamente lle pedín que, aínda que faltaran uns meses, se trouxeran orzamentos, foi os servizos económicos quen indicaron a pertinencia de seguir, de facer un aumento co remanente de tesourería para as áreas, que dotase as diferentes áreas de máis fondos. Ese remanente de tesourería aprobamos tamén que dotasen diferentes proxectos, entre outros os de plan de obras da Deputación, que temos en algún caso atascados e que é necesario desatascar, e tamén maior dotación para a línea de traballo regulamentaria de cada unha das áreas. O Servizo de Intervención preferiu, fixémoslle caso, neste caso, de retrasar os orzamentos para que se aproben en tempo e entren a funcionar a principios de ano, seguindo funcionando co orzamento prorrogado, que non é estar sin orzamento, estamos con orzamento prorrogado, coa vantaxe que lles acabo de dicir, que hai un remanente de tesourería grande que
dota as diferentes áreas e que na práctica nos está permitindo pois que efectivamente se estea pagando en prazo aos provedores e se estean acometendo determinados financiamentos con bastante solvencia, incluso algún proxecto novo que se está incorporando grazas a ese remanente de tesorería. O dos remos tentaremos mirar. Afortunadamente tamén os remos son bastante duros e teñen un doble sistema de protección porque, ademais do que é o remo en sí, que é de bronce, teñen dentro unha fibra de vidro bastante potente que se arranxou varias veces que, de alguma maneira, impide que poida ser roto con facilidade. Pode romper máis o remo, pero o que é esa fibra de vidro, a non ser que estea con algunha problemática, algunhas xa se renovaran, é difícil que rompa, pero sí que a verdade é que ter que poñer que unha obra de arte, unha escultura, non debe ser abaneada ou manipulada, é unha cousa tamén un pouco que sae do sentido común. Parece que é o sentido común, que si presa sacouse porque sacouse por parte do Concello para o seu arranxo. Logo, a Baranda do Pazo está pendente de que a propia Deputación, que é a titular do vial, faga a obra oportuna. Creo que, ademais, non só vai aproveitar para amañar o cacho que rompeu, sino que a Deputación, agora que vai facer obras desde Asados a Rianxo, tamén vai aproveitar para recuperar boa parte da baranda, non só da rota, sino incluso un anaco da outra. Esa é a idea que teño da Deputación, a quen lle requerín que estaba tardando demasiado o amaño desa baranda, pero eles son os titulares e os que, evidentemente, teñen que asumir o custe, o pago, e, de ser o caso, exixirlle a compañía do seguro do vehículo a chega da parte correspondente. Eso xa se fixo e xa digo. A idea que teño da última conversa que tiven coa Deputación é de que aproveitarían a inminente asfaltado desde da Barraca hasta Rianxo para, dentro desa obra, encargarlle a propia empresa a reparación da súa baranda. Vale? Ben, e pola parte dos grupos xa está.